Ahora tenga palabra su decir. Bueno, en fin, gracias, Santi, por estas palabras. Gracias a esta casa por apoyarnos y a todos ustedes, a todos vos, por estar aquí en este acto hermoso, en la embranza de Manolo Rodríguez, en homenaje a Manuel Blanco, en fin, haciendo Galicia en Cataluña. Meu amigo Frego Jesús Mato vai ter que disculpar que me meta no seu terreo, pero eu quixera titular esta miña intervención como a parábola das cereixas. Eu pensei que nos libros sagrados non hai esta parábola que é apócrifa desde o principio ao fin, desde o momento da súa concepción, pero se resultase axeitada ou ser aplicada con boa fe, coido non cometer ninguna herexía. Todos coñecemos esa riquísima froita chamada cereixa, tan galega por ser en tempos tan abundante no noso país, tan artistosa, tan apetecible, tan perfecta na forma. O froito da cereixa preséntase agrupado en dous, en tres, en catro, de xeito que cando alguén pretende coller unha cereixa dunha cesta, xa en catro ou dez ou cincuenta. É todo un símbolo de unión, como se unha cereixa sola non tivese razón de ser, como se estivese afortunadamente condenada a vivir en relación con os demais. O mesmo, en menor ou maior medida, segundo os casos, ocorre con as persoas. Ninguén está ou non pode ou non debe estar só. E ao trabar contacto con el, con calquera persoa, de inmediato debe xurdir dous, catro, cen amigos, coñecidos, familiares, vencellados a ele. Un verán, hai máis de 30 anos, Xesús Mato, crego orientador cultural, compañeiro e amigo, presentoume en Lugo a Manuel Rodríguez López, un home bo, traballador, sinxelo, escritor, galego en Cataluña, que levaba Galicia no corazón, que lle doía Galicia no corazón, que tiña un corazón tan grande que lle cabía toda Galicia no peito. Anos despois, Manuel Rodríguez López presentoume a Manuel Blanco Castro, semellante el en galeguidade, na escrita, en bonomía, en amor á terra. Tembro, sensible, dunha mala saúde de ferro, co corazón magoado e, sin embargo, tan aberto á vida. A través de Xesús Mato, de Manolo Rodríguez, coñecí a outro Mato, alcalde de Paralela, pobo de nascencia de Manolo Rodríguez, a Lagarón, que é sempre tivo liberar dunhas actividades galegas en Cataluña, o cantautor Alfredo González Vilela, a Xo Luis Blanco Campaña, naturalmente, a familia máis directa de Manolo, a Olegario Sotelo Blanco, a Lorenzo García Diego, a Jesús Industrial, a Xosé Luis Fuerzo, a Ramiro, a Yolanda, coñecín sin coñecelos a miles de paisanos. A innumerables galegos en Cataluña dos que Manolo Rodríguez foi notario de existencia, cronista imprescindible. Manolo Rodríguez e Manolo Blanco, e desde logo Xesús Mato son como as cereixas do festo. Colles unha, tratas un, e descubres un mundo novo. Cada un arrastra como un torrente a centos de persoas. Cada un parece como naquel poema feito canción por Patsy Albión, como se viñera, como decía, con toda la mar detrás. Cunha mar humana, viva, incontible, que os rodea, que os arroupa, que os segue. Pero por ser todos de terra adentro, o seu mar é de terra adentro con toda a terra detrás. Ou que o mesmo, con toda a xente, con toda a historia, con toda a lenda, con todos os sufrimentos e delicias do povo galego, con toda a vida de Galicia detrás. E aquí estamos nós, no medio deste mar de terra, con toda a mar alrededor, con toda a xente, as historias, as lendas, os sufrimentos, as delicias, con toda a vida de Galicia alrededor de nós. E con Manolo Rodríguez e Manolo Blanco, a mí pareceme coñecer a vida galega en Barcelona como se eu fose un nacido desta terra, como se os galegos en Cataluña estuvesen con nós ali na Galicia interior. Neste momento, eu xa podería rematar. Vede como ti se cumple esta parábola, apócrifa, se dixen, das cereixas. Colles un home cereixa, neste caso dous, e saen centos de persoas prendidas. Todos vós e moitísimos máis. E podería rematar vendo cumprir a miña parábola apócrifa en homes que, como as cereixas, non saben estar sós, e teñen por irmáns, por iguais, os por amigos, a todos os demais, e de xeito especial, os seus paisanos. Pero hai algo máis. Temos que acordar un pouco máis neste fenómeno das cereixas, porque non funciona con todos. Coa cereixa sí, porque a natureza dotou unha complexidade formal que as engrella, que as relaciona,
a su forma redonda, por un borrajo, y a su conformación en grupo, originan enlaces complicados. Forman grupos sin más relación entre sí que un enganche fortuito por razones puramente físicas. Por razones que algunos considerarían químicas, de acción-reacción, pero os que entendan de cuestións humanas sabrán que son razóns que van máis alá do tenxible, porque, como alguén dixo, o corazón ten razóns que as razóns que a razón non entende. Manolo Rodríguez e Manolo Blanco son homens que sementan o ben por donde pasan. Falo en presente sempre de Manolo Rodríguez porque sei que está vivo en todos nós, mentras del haxa memoria e agarimo na súa familia máis directa, na súa familia toda, nos seus veciños, nos seus amigos. Ou seja, mentras teñamos sentido. Son dous homens que sementan o ben por onde pasan, que fan amigos en mirar a xente, que non saben o que é o mal, ainda que o sufran, que morrerán sin facer mal porque non saben facelo, e que se están unidos pola amizade, agora están tamén indisolublemente unidos por un libro e alrededor deles todos nós. E eu que andive 1000 kilómetros de Lugo a Barcelona para falar dun libro, estou a falar das cereixas. Pero para que vou falar dun libro que un amigo meu que está aí escribiu sobre outro amigo meu que de algún xeito Manolo tamén está aquí, no que eu escribo introducción e outro amigo, Mato, lle pongo colofón, que outro amigo, alcalde de Paradela, fai que o seu concello o publique, que está dirigido aos milleiros de amigos que habitan as terras de Paradela e que vimos presentar a vos, amigos de Barcelona, que son os que tedes máis dereito a él, xa que sin mencionarvos con detalle, estades todos presentes neste libro. Para que falar do libro cando o mellor que podemos facer é invitarvos a entrar nel? E cando o leades, veredes que é unha obra maestra en amizade, en agarimo, unha obra escrita co corazón sobre un home que era todo corazón. E agora, cando eu xa debera ter todo fundamentado, cando debera ter feita unha argumentación brillante que vos deixara convencidos da rotundidade da miña parábola, agora, sin máis, vou rematar recomendando que leades o libro. Que se xades vos o que razonedes, os que razonedes o que eu deixo no aire. Porque cando o leades, estou seguro de que percibiredes todas as argumentacións que eu non utilizo. Estou seguro que coñeceredes ainda mellor a Manolo Rodríguez López, un bom home, unha das mellores persoas que teño coñecido, que estimaredes máis ainda a tremenda humanidade de Manolo Blanco, un sabio, humilde e sinxelo, que se emociona coa vida e que ten un sentido da amizade que sós que somos os seus amigos, sabemos que grande é. E saberedes cale o mecanismo que fai que algunhas persoas cumplan as reglas das cereixas. Cale a razón fonda que fai que a miña parábola sexa verdade. E cando leades, veredes que un libro aparentemente pequeno pode ser xigantesco pola carga de profundidade que leva dentro. En fin, cando leades este libro saberedes por que digo que Manolo Rodríguez está vivo. Cando leades este libro comprobaredes, en fin, que é verdade que hai homes especiais, neste caso Manolo e Manolo, que fan que sexa verdade, unha verdade absoluta. A aplicación a eles desta apócrifa, e quizáis nin siquiera acertada a fórmula de explicar parábola das cereixas. Moitas gracias.